Moi bo día, querida xanteña de polo mundo, adiante. Hoxe vouvos a falar dos fabóns. Vámolos a apañar, vouvos a falar un pouquiño deles e vouvos a dicir sobre todo como se cociñan. Ao largo destes meses vou intentar facer varias recetas, pero a receta que vos vou facer hoxe vai a ser a máis clásica e a máis típica da nosa gastronomía antigua, de como se comían antes, que eran salteados con un cachiño de tousiño e un par de ovos fritos, si había para cada un. Se non, pois un oviño tamén, xa chegaba. Agora vámolos a apañar. Xa teño un vídeo dándovos todos os consellos de como facer para plantalo, para sementalo e para jardar as súas sementes. Pero agora direivos que teña a planta super chula, haina que arrimar a algún sitio ou puñerlle tutor ou unha corda que aguante deles, porque é unha planta que pode medrar bastante, como 1,5 metros ou así, non pode con ela mesma, porque ten un tallo como cavernoso e podese doblar co peso. Entón, sempre lle hai que axudar con unha cordiña. É unha planta que é moi produtiva e tamén moi versátil, porque aproveitase dela casi todo. Vou-vos a explicar, mirade, as folliñas máis tiernas, as da parte de arriba, pódense comer como comedes, por exemplo, as espinacas, fervida, en salteados ou en tortillas ou así. E vai a ter o sabor sempre do fabón. O fabón non é, o sea, a vaina é como se fora un chícharo, é parecida a un chícharo, un guisante, pero ten un deje, ten como se fose un agrio. Tamén ten un pouquiño de astringencia que che deixa así na boca. O que pasa que é moi versátil porque se as vainas son así, tierniñas e delgadiñas, que aínda non se lle aprecia o que é as ondas do fruto de dentro, pódese coser así, cociñala así, ou picala así inteira, con vaina e todo, e facer salteados e tortillas, e sopas tamén, por exemplo. Cando xa a vaina vai sendo así un pouquiño máis grande, é cando se pode xa esconchar e vamos a ter estas faviñas moi tiernas, super tiernas. Estas pódense comer crudas, se che gustan, se aprecias ben o seu sabor, ou pódense lle dar unha fervuriña en agua, solo para escaldalas e despois pois facelas salteadas ou en tortilla ou no que queirades, no que vos gusten, por exemplo, as legumbres. O que pasa que esta é moito máis tierna e faise moito máis rápido. Aos paxariños tamén lle gusta moito, entón, se teñen donde pousarse, como tiñan, por exemplo, aquí esta cordiña, vanos a vir a comer. Mirade como o furan. Fan así e comenlle solo as vainas. Pois non lle hai que facer. Dá para todos, a planta dá para comer todos, porque se vos fijades, cada 2 centímetros e alternamente bota 2 vainas, 2 pa aquí, 2 pa aquí, 2 pa aquí, e así sería hasta arriba. O que pasa que xa os fun apañando tamén. Por iso non os vedes agora mismo aí arriba, pero tamén xa os fun apañando. Cando as vainas xa están así moi gordochas, teñen aspecto como máis amarillo e con uns puntiños así castaños, quere dicir que estas xa están, bueno, grandes demais. A min así xa non me gustaría moito comelas cocidas. Estas xa están moi gordas, pero estas son as que nos valen para deixar a secar e para facer a semente do ano que ven. Aínda que cando xa están así, tan amplias e tan gordechas, tamén siguen tendo unha maneira de comelas. Agora pusose como de moda poñelas nas ascuas ou na parrilla, en lume vivo, así, sin estonar nin nada, e despois, ao abrilas, pódense comer como se fosen, pois, calquera outra verdura asada, porque a verdade é que cando están así tan grandes, vou vos a enseñar, xa están moi grandes.
fanse un pouquiño máis bravas á hora de comer, ou sea, teñen un sabor moito máis intenso, que siguen estando ricas. Estas, igualmente, pódense ferver, escaldar, despois cociñalas, un salteado ou unha tortilla. Pero, cando están así, moi grandes xa, isto daqui, quítaselle, a parte esta de arriba, que a min recórdame moito a cresta dun jalou dunha jaliña, porque eso amarga un pouco. E, cando se cociñan, agora non teño aquí con que, cando se cociñan, esta casca de fora, que se volve moi dura cando a fava xa non é tierna, quítaselle con bastante facilidade, como estonar calquera outra fava, cando están xa cociñadas. E isto, da dentro, sigue sendo super tierno. E se lle quitamos esa parte da fora, isto sí que está como máis suave de sabor. Digamos que o que vai a aportar o sabor máis agrio, máis fuerte, máis profundo, é a casca que o envolvía por fora. Pero se tendes a paciencia adecuada, ten un sabor moi parecido aos chícharos novos, aos guisantes. Está riquísimo, Pero se queremos guardar a semente dun ano para outro, o guai sería, o mellor, sería deixar que unhas cuantas vainas destas madurasen de todo na planta, hasta que a parte de fora estuvese negra totalmente. Que pasa? Que corremos o riesgo de que os paxaros veñan a comer os grans. Entón, tiríamoslo que cubrir cun arrediño así, protexelo, porque senón os paxaros sí que veñen a comelos. E senón, tamén se poden coller así, cando xa están así máis grandotes, e deixalos a secar na vaina dun ano para outro. O sea, que cando dun ano para outro non, agora mismo estamos aquí a principios de maio e isto plántase por San Simón. O San Simón en setiembre pódense empezar a plantar, outubro, noviembre, mellor no inverno. Entonces sería cando os esconcharíamos, quitaríamos as sementes espera que aí ven el. Pero perdestes a costumbre de agabearme por min. Pois eso, que xa gardaríamos as sementes e esconcharíamolos xusto no momento de plantalos, non antes. Eu a verdad que teño plantados moitos, o sea, teño toda esta fila hasta lá atrás dando a volta, pero por aproveitar o sitio, porque no inverno eu aquí non iba a plantar nada. E ao chan sempre lle favorece que teñas algo plantado, mellor que estea pelado o sitio. Entonces, como no inverno non iba a plantar nada e tiña semente de abondo, por eso plantei todo por aquí. Pero se queredes plantar, con un par de dúcias de plantas tamén, xa vos chegaría para unha casa para comer, non sei, pois 4 persoas comendo ben, porque é moi produtiva, dá moitísimas vainas, non lle pode faltar agua, é unha planta que, mirade isto, non sei se apreciades, pero é unha planta que atrae moito pulgón. Eu, se non é un ataque de pulgón inmenso que acabe ca planta, nin o trato siquera, porque o pulgón tampouco non lle fai tanto daño á planta se non ten moito. A ver, se ten moito, sí, incluso lle corto a cabeza á planta, imaginadevos, ás veces isto cúbrese todo de pulgón, corto a cabeza por aquí e desfájome dela. Pero, se non, nin o trato, porque así tamén veñen mariquitas, crisopas, bueno, todo tipo de insectos que veñan a comer o pulgón. En un mes máis ou así, xa arranco todos para plantar outras cousas. E máis, o fabón é unha planta que se planta no inverno e que te favoreces dela durante toda a primavera. Pero no verán, pois, non dá ben, porque as vainas volvense como as secas, brutas, duras, e a súa vaina de dentro tampouco está moi rica. Mellor está na primavera, e despois xa járdalo hasta o ano que ven. É unha planta que non ten nin tamaño mínimo para ser recollida, ti podelo coller así de pequeniña, vai a ter unhas faviñas moi chiquitinas, pero isto é un manjar, o sea que non hai que esperar a que teñan ningún tipo de tamaño, telas que recoller como a ti máis che gusten. Ai, me fai seguro que eu me pachán de hormeo, vou coller outra, vou facer como que non pasou nada. E pódelas coller como a ti máis che gusten. Cando son así de chiquitinas teñen un montón de agua, é como se tuveran sumo.
E despois, a medida que van medrando, volvense máis fuertes de sabor, teñen un pouquiño máis de astringencia, e son un pouquiño como máis... non sei definir o sabor. É que saben a favóns, non hai algo que se pareza para vos dicir tal. Bueno, eso, que non hai nin tamaño mínimo para recollelas, nin tamaño máximo. Sempre se poden comer. Así que tens que buscar o tamaño que máis te guste e podelas apañar cando queiras. Esta que apenas ten nin siquera forma, vai a ter unhas faviñas, mirade que chiquitinas. Como chícharos, pois este é o tamaño dun chícharo. Saben totalmente diferente cando son así pequenas a cando van sendo máis vellas e máis grandes. Un cesto cheo. Agora vounos a pelar, a esconchar, aquí chamaselle esconchar, quitarlle a concha, ou sea, a parte da fora, e xa vamos ca receta. O primeiro que vamos a facer vai a ser lavalas un pouquiño. Agora temos varias opcións. Se non che gusta o como o agrio ese que teñen, ese amargo, podemos lle quitar isto daqui, que é fácil, sálelle así de fácil. Sería pasar o tempo quitándolle isto. Se non che preocupa tanto o seu sabor, isto non se lle quita porque se lle pode comer. Segunda opción, podemos separar os máis grandes e cociñalos á parte, porque estes van a tardar en cociñarse un par de minutos máis que os pequeniños. Entón, se facemos como unha selección, estes coceríanse en 2 minutos e estes levaríalle pois 3 minutos. Podémoslos separar ou non, xa depende de gustos. Eu non nos vou separar. E estas vainas voulas enseñar por dentro, é como calquera outra legumbre. Esta tona quítaselle mellor cando están cociñados, pero ten así dúas partes. Isto é moito, moito máis tierno que se os comemos incluso ca súa piel, que tamén se come, pero que sepades que tamén tendes a opción de retirarlla. Poñemos a ferver unha pouca agua e botámoslle un puñadiño de sal. E xa añadimos os favóns. Recordade que só ten que ferver 2 minutiños ou 3. Sempre vai a depender do estado de madurez que teñan, do tiernos que estean, do que lle chovera, da agua que tivese a planta, pero o punto exacto vai a ser cando vexades que as fabas empezan a abrir a súa piel. Aí xa estarían. Cando a maioría deles teñan xa así a piel escachada, 3 minutos, 4 minutos, todo máis, xa estarían listos. Vámonos a escurrir. Se o que queredes é botarlle os favóns a un guiso, a un arroz ou a un fideu, non tendes que coselos á parte. Eu isto fago porque os vou a saltear, pero a un guiso podedeslle os botar directamente. Unha vez que xa os temos así, escaldados, podémolos gardar incluso na nevera varios días para usar en distintas recetas ao largo de toda unha semana. Podémolo botar a sopas, podemos facer unha tortelliña, podemos, non sei, facelos de moitísimas maneiras. Eu a receta que vos vou a facer é a máis típica e a máis tradicional, alo menos aquí na miña bisbarra, que facía todo o mundo. Tamén, unha vez que os temos así escaldados, é a mellor maneira que eu atopín para congelalos, porque non se poden congelar sin escaldar, porque lle hincha toda a piel de fora, estalan, despois todo é agua e resultan desagradables de todo unha vez comelos.
Pero, se os escaldades así, cando enfría a agua podedelos gardar en tuppers con a mesma agua da cocción e gardalos pois durante un ano tamén no congelador. Se os imos a consumir rápido, podémolos estonar, pois eso, para consumilos, para fervelos ou para comelos directamente. O que non se pode facer é pelalos e deixalos así, á intemperie, sin coser, nin na nevera, nin en bolsa, nin en agua, nin en nada, porque se oxidan, póñense feísimos por fora, moi rápido, como lle deu un pouquiño calor, en un par de horas póñense así de feos. Así que, se os estonamos, sería para consumir máis ou menos rápido. O que sí podemos facer, porque, por exemplo, unha vez que as vainas están formadas, non deberíamos de deixalos na planta porque, como lle falte un pouquiño de ajo ou así, póñense como moi bravos, collen como moito bravío, non? Moitísimo sabor. E o que podemos facer, se non queremos congelalos, vouvos enseñar estes. Teñen casi 2 meses na nevera, metidos en esta bolsiña. Fijadevos, foron os primeiros que me deron as plantas e collinos, fijadevos que aínda son pequechiños, e collinos para gardalos na nevera durante todo este tempo e enseñarvos como conservalos, o sea, en dentro da súa vaina consérvanse en perfectísimo estado. Estes teñen casi 2 meses, os primeiriños que me deron as plantas. Mirade que bonitísimos están. Na vaina aguántanse meses, pero meses, sin exagerar na nevera. Podenche aguantar 3 ou 4 meses en dentro dunha bolsiña. O que non podes é estonalos e deixalos así, porque se oxidan. En dentro da vaina aguantan moi ben, porque a súa vaina, ademais, ten como unha película protectora de peliños que os sigue alimentando durante moitísimo tempo, pero moitísimo tempo. E outra cousa que, cando os tes así, apañados, e os deixas un día ou 2 ou 3 na vaina, son moito máis fáciles despois de estonar. Así que, truquiños. Mirade a diferencia. Este está estonado desde onte, oxidado total, feo, non vale. E este ten 2 meses dentro da súa propia vaina na nevera. E conservan igualmente esa humedad característica que teñen, como os chícharos, porque a súa vaina sigue os alimentando, hasta que se ruche de todo. Para facer esta receta só nos fan falta os favóns xa escaldados, da igual que estean fríos que quentes, quero dicir, se os gardastedes po día seguinte estarían perfectos, un par de ovos por persona e un cacho de tousiño. O tousiño dá igual que estea entre frebado ou que sea do blanco, o que máis vos guste a vos. E aínda que eu, hoxe en día, fagos de outra maneira, porque lle boto un pouquiño de allo, unha cebolleta e tal, e fagos como de outra maneira, voume regir pola receta antigua, que só leva tousiño, ovos e favóns. Nada máis, é que nin sal, nin aceite, nin nada. 3 ingredientes: tousiño, ovos e favóns. Poñemos unha sartén a quentar e mentres vamos cortando tiriñas de tousiño. Non pode ser tampouco alá moi delgado. Mais ou menos tiriñas de 1 centímetro de ancho, ou un pouquiño menos. Canto tousiño lle vamos a botar? O que queiramos, máis ou menos, pois, non sei, como así, 3 tiriñas por persona. E agora cortámolo en taquiños un pouco máis pequenos. E vámoslo botando aquí á sartén para que se vaya derretindo, pouquiño a pouco, sin ter o lume moi alto, que se vaya desfacendo na súa propia grasa. Cando vexamos que xa están así de tostadiños, xa estaría listo. Botámoslle solo así un par de cucharadiñas e xa estaría. E, por suposto, esta grasa podémosla utilizar para facer outro tipo de comidas, por exemplo, para pasar unha carne ou así. Isto, en canto enfríe, vais a poñer blanco, como se fora, bueno, manteca e grasa de porco. Así que sí que se pode volver a utilizar. E añadimos a cantidad de favóns que creamos necesaria.
Como xa están cociñados, só hai que quentalos, saltealos un pouquiño. Mentras, facemos 2 ovos por cada persona. Mira ti no que acabo de caer eu. Acabo de dicir 2 ovos por persona. 2, quen di 2, di 3, di 4, di 5, os que queirades, os que comades, os que vos veñan ben. Un plato simple, sencillo, de toda a vida, que sabe a nosa Galicia. Espero que o probedes, porque isto é unha delicia. E como sempre, se vos gustou este vídeo e queredes máis recetas autóctonas gallegas, non marchedes sin darlle a like, suscribidevos se ainda non estades suscritas e axudademe a compartir este vídeo co mundo inteiro. Ai, a ver se algún día inventan o de mandar o cheiriño que solta isto por os vídeos. E, mentres tanto, toca a vos, cociñalo na vosa casa. E ora xa a degustalo, a comer, que xa se me está facendo agua na boca. E nada máis, coidádevos, portádevos ben e sede felices. Mamma mía, que rico. Mm-hmm.